Érase unha vez, al Apolo século XV, no alto dun val chamado Ouro, celebrábase un dos mercados do medievo máis concorridos do antigo reino de Galicia. É indudable que estamos en un marco, estamos nun paraxe que foi testemunho de feitos acontecidos da historia propia de Galicia que marcaron pois, o devenir da Galicia que hoxe conocemos. Labregos, oficios típicos da época e veciños chegados doutras terras ían ocupando seus postos ao redor do castelo que coroa este conxunto e aposento dun dos personaxes máis ilustres destas terras mariñas. O mariscal Pardo de Cela e a súa dona Isabel de Castro, ataviados coas súas mellores vestimentas, deron a benvida aos presentes diante da fortaleza e desexáronlles unha gran xornada de mercado. Queridos veciños, o castelo formou parte da historia de Galicia e os seus acontecementos, non, co mariscal Pardo de Cela e os reis católicos, é unha forma máis de dar a conocer Alfoz. En torno, é lenda, é o conto que se escenifica aquí no municipio de Alfoz na súa feira medieval, unha festa que desde hai 18 anos revive varios capítulos da súa historia, aproveitando o legado que aínda gardan as pedras desta paraxe única. Imposible non retratarse neste ideal escenario de época. Vinimos outro día e vimos isto sin preparadito e nos enteramos que era hoxe a fiesta. Excelencia! Outro dos episodios postos en escena foi o nomeamento dos escudeiros do mariscal, no que foron investidos os máis pequenos do reino. Queremos mostrar e enseñarlle á xente que ven que este é un recuncho con historia e queremos que a xente saia pois, con algo máis de historia aprendida sobre nós, sobre o Valadouro, sobre a Mariña de Lugo, sobre a figura do mariscal, que entendemos que é unha figura todavía por explotar. A vida e o mercadeo 5 séculos atrás, que se palpaban os 50 postos instalados para dito fin. O visitante puido desfrutar de espectáculos de cetrería, beber e comer nas tabernas da época onde se concentraba a vida social. Ali se xogaba e ali se facía de todo, a donde se conquistaban as mulleres. Como era o cortexo entón, ou como facían as panadeiras dos reis, o pan que era o gran sustento nas mesas daquela época. Ves, teño aquí a fariña, non había amasadoras, non había electricidade, nin había nada, entón todo tiña que ser a mau en nunha artesa. E, bueno, é o forno, pois, meterlle a leña dentro, roxealo e despois quitar as brasas e meter o pan. E é que o sabor, sei que non é o mesmo, ao dorarse nun forno de leña a un eléctrico. Este é o pan. Eu por abaixo puxinlle unha berza porque o forno estaba moi quente para que non mo queimara, que era como se facía antes, que non había latas nin había nada. E bueno, ben vedes a pinta que ten. E dicen que está riquísimo. En definitiva, un pequeno percorrido pola historia de Alfoz que rematamos con este brindis, máis propio dos nosos tempos. Agora sí, podemos dicir, colorín colorado, este conto acabouse, ata o ano que ven.